Bueno, pois o ano que empecé a cantar, que foi a por ano 60, 62, había unha... se disfrutaba da verbena, porque a verbena facía o pueblo, porque a verbena era unha cousa de familia, porque estabas moi orgulloso de que os teus tíos, a túa familia, viñera a túa casa a comer. E o primeiro que facías era ir ver a orquesta ao mediodía, como vestían, a procesión, os foguetes, é un recordo para Lugo. A primeira festa que eu tive cantando, que tiña 14, 15 anos, foi nun pueblo de aquí, moi preto de Guitiriz, que se chama Santa Mariña de Guitiriz. Recórdome a casa onde fun a comer e a dormir, porque antes non había moitos restaurantes e os músicos, os encargados eran os da comisión de festa, dicir, aquel para a casa, outro para outra casa. E a mí tocoume ir a pé de noite a un sitio que se chama o Outeiro, e a casa era do señor Ricardo. O sea, esos recordos que eu tiño bastante memoria para iso son os máis gratificantes da vida musical, porque depois xa veñen os tempos profesionais e aí xa habría moito que contar, as competencias das orquestas, satélites, trovadores, sintonía, pero a verdade é que en esa época as orquestas daban todo o que tiñan. Podíanche gustar máis ou podíanche gustar menos, pero non había playback, non había música imposta, era música tocada cos nosos músicos que sempre hai e seguirán sendo en Galicia.